Recentemente coñecíamos que a Consellería do Mar ven de presentar un informe sobre a evolución da clasificación microbiolóxica das zonas de produción marisqueiras en Galicia. O devanduto estudio tiña por obxecto analizar os cambios producidos durante o período comprendido entre o inicio da primeira legislatura do Goberno presidido por Alberto Núñez Feijóo, abril do ano 2009, ata o mes de xaneiro do ano 2016. Deste documento se desprende unha relevante mellora da situación das nosas augas na gran maioría das zonas de produción de moluscos bivalvos como a ameixa, o berberecho ou a navalla. Vostede sabe ben que, segundo a normativa vixente, as zonas de produción clasifícanse en tres categorías, atendendo os niveis de bacteria e de coli. Zonas de clase A, que son aquelas que mellor estado sanitario e nas cales os moluscos que proceden delas poderían ir ao consumo directo sin necesidade de pasar por depuración, sempre a través dun centro de expedición que terá o correspondente rexistro sanitario. Zonas B, que son aquelas en que os moluscos recollidos nelas deben ir á depuración, reinstalación ou tratamento térmico antes de ser consumido. E, por último, as zonas de clase C, que son as de máis carga contaminante, e os moluscos recollidos nelas só se poden comercializar tras ir á reinstalación durante un período ata cumprirse as normas sanitarias ou ben pasar polos procesos térmicos indicados na legislación en vigor. O Goberno galego ven realizando importantes esforzos en materia de saneamento e depuración dos afluentes tanto urbanos como industriais que poden chegar ás rías galegas. Esta evolución positiva redunda en melloras socios de cara á comercialización dos nosos moluscos e, en consecuencia, que é o que máis importa, en novas oportunidades de emprego para os homes e para as mulleres do mar. E para afondar no coñecemento deste informe, as preguntas que lle fai este grupo e que lle fai este deputado é: cales son as principais conclusións ás que chega este estudio despois de analizar a evolución e a calidade das nosas augas? Cal é o número estimado de mariscadoras e mariscadores que se benefician da mellora na clasificación microbiolóxica das zonas de produción en Galicia? Cal foi o incremento experimentado en Galicia durante este período polas zonas de produción que foron quen de acadar unha mellor clasificación? Que factores ou medidas puideron influir para ter acadado este avance e que valoración fai o Goberno galego das conclusións do devanduto informe? Esperando a resposta da señora directora xeral, nada máis e moitas gracias, señor presidente. Pues moitas gracias, señor Balseiro. Voy a contestar ahora mismo. Señor presidente, señorías, señor Balseiro. Ben, o programa de control da calidade microbiolóxica das zonas de produción constitúe unha das competencias administrativas atribuídas ao Intecmar. Dende abril de 2009 ata xaneiro de 2016 houbo, motivado polos resultados obtidos no programa de control, numerosos cambios de clasificación e de límites de zonas de produción que se realizaron neste tempo foi dun total de 137, véndose afectadas un total de 57 zonas. Os resultados do informe que vostede cita refírense ás zonas de moluscos bivalvos infaunais e os polígonos de batea que experimentaron cambios netos da clasificación, é dicir, non tendo en conta as zonas que na actualidade teñen a mesma clasificación que en abril de 2009. A primeira conclusión deste informe é a constatación dun aumento do 31% de zonas de produción, que pasaron de 98 en abril del 2009 a 128 en febrero de 2016. Este incremento debeuse a tres razóns. A primeira, a creación en novembro de 2011 de dúas zonas de reinstalación. A segunda, a subdivisión de 17 zonas de cultivos en viveiros flotantes que pasaron de 17 a 36, é dicir, incrementáronse en 19 zonas. E a terceira, a subdivisión de 10 zonas marisqueiras que pasaron de ser 10 a 21, incrementándose, polo tanto, en 11. Este incremento das zonas de produción implicou un maior esforzo analítico,
Máis de 15.000 análisis microbiolóxicos foron realizados neste período, acadándose unha mellora no sistema de control, co que se logrou acotar as zonas clasificadas como as de clase C ata a mínima superficie posible. En canto á evolución na clasificación, o máis salientable foi o incremento da porcentaxe de zonas As, é dicir, as máis limpas dende o punto de vista de contaminación microbiolóxico, en 13 puntos porcentuais, pasando de representar un 4% en abril del 2009 a acadar un 17% en xaneiro de 2016. Outro cambio positivo significativo foi o descenso global das zonas de produción máis contaminadas, as catalogadas como de clase C, cuxo porcentaxe reduciuse en 8 puntos porcentuais, baixando dun 15% no ano 2009 a un 7% no 2016. Globalmente, houbo mellora da clasificación en 33 zonas de produción. Estas 33 zonas de produción inclúen 607 bateas e no tocante a moluscos infaunais implican 885 km cadrados de bancos marisqueiros que melloraron a súa clasificación, beneficiándose delo un total de 32 cofradías e 3.575 mariscadores e mariscadoras. Esta mellora é unha consecuencia directa, por un lado, do programa de actuacións en materia de saneamiento e depuración dos efluentes, tanto urbanos como industriais, que poidan chegar ás rías de Galicia, promovido pola Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio, en colaboración coa Consellería do Mar, e, por outro, das labores de rexeneración en bancos marisqueiros levados a cabo pola Consellería do Mar e polo propio sector. En materia de saneamiento, a Xunta ten realizado un enxente traballo de planificación, de programación de investimentos e de execución de obras. Un traballo que se traduce no maior esforzo da historia da nosa autonomía neste eido. Este goberno ten investido só en saneamento máis de 1.000 millóns de euros dende o ano 2009. Deles, casi 600 millóns destinados exclusivamente á depuración das rías. Ademais, no marco do Plan de Control de Vertidos desenvolvido por Augas de Galicia, estánse realizando dende o ano 2007 un exhaustivo e sistemático seguimento dos puntos de vertido inventariados nas rías, con fin de emendar os posibles focos contaminantes nelas. Gracias aos traballos do Plan de Control de Vertido, xa se teñen subsanado moitos dos puntos de vertido e máis de 100 focos de contaminación foron anulados na actualidade. A mellora da clasificación microbiolóxica das zonas de produción ten unha clara repercusión sobre o sector productor dos moluscos bivalvos, xa que redunda en mellores opcións de cara á comercialización dos mesmos. Así, a redución do número de zonas clasificadas como de clase C supón un incremento importante do número de bancos marisqueiros onde os moluscos infaunais recollidos poden volver a ser comercializados en fresco, sen necesidade de pasar por zonas de reinstalación. De xeito similar, o incremento do número de zonas clasificadas como de clase A supón que os seus produtos poden chegar directamente ao mercado a través dun centro de expedición, como vostede ben dixo, sen necesidade de pasar por depuración e cun especial marchamo de calidade. Pero tamén me pregunta pola valoración, e tamén hai que decir que houbo empeoramento en 11 zonas. Este empeoramento afecta a 58 bateas e a 10 km cuadrados que empeoraron a súa clasificación, véndose afectadas 11 confrarías e 2.580 mariscadores. Polo tanto, aínda que o balance é netamente positivo, non temos unha... Señor Presidente, moitas gracias, señora Directora Xeral, por a súa resposta. Eu diría que os datos que dixo vostede son claros, son datos, e son datos oficiais. E isto, cando menos, pois ven a demostrar esa imaxe, diría eu, catastrofista que ten a oposición do marisqueo en Galicia neste Parlamento, comisión tras comisión. Porque, se eu non entendí mal, nestas dúas últimas legislaturas falou vostede de máis de 3.500 mariscadores e mariscadoras que se beneficiaron da mellora acadada en 33 zonas de produción de Galicia. Mellora na súa clasificación microbiolóxica. Cando menos resulta evidente, resulta a relevancia desta melloría da que vostede falou. Cando a situábamos sobre o terreno, podemos afirmar que as zonas de produción que registraron melloras
representan, dixo vostede, unha superficie de 885 km cadrados e 607 bateas. É dicir, que nos últimos 7 anos Galicia pasou de ter 98 zonas de marisqueo a ter 108. Un dato que entendeu obxectivamente positivo e que además demostra que si existe un esforzo conxunto no saneamento das rías. Un dato que ademais contrasta co feito de que tan solo empeoraron 58 bateas frente a 607 que melloraron. Que tan solo empeorou 10 km cadrados, que dixo vostede, frente aos 855 km cadrados que melloraron. Pois é un dato bastante significativo, porque hai que dicir que a superficie que mellorou é 80 veces superior á que empeorou. A superficie que mellorou é 80 veces superior á que empeorou. Por eso digo eu que é un dato significativo. Repito, por se non se me entendeu ben. É dicir, que nos últimos 7 anos a superficie que mellorou no marisqueo en Galicia é 80 veces superior á que empeorou. Home, cando menos, é certo que queda moito por facer, e vostede foi prudente, e vostede o reconoceu, pero é un dato importante. Pero tamén son positivos os datos respecto da evolución, como dixo vostede, das zonas T. Tamén son positivos. E vostede dixo que contábamos e que pasamos de representar o 15% que tiñamos no ano 2009 con un goberno bipartito a representar hoxe, 7 anos despois, o 7%. É dicir, menos da mitad. Menos da mitad. Por todo eso, como consecuencia de seguir saneando e depurando os vertidos nas rías. Efectivamente, quedan cousas por facer. Señora directora xeral, e vostede o dixo. E eu creo tamén que queda moito por facer. Pero tamén, o que se fai ben, tamén o hai que poñer sobre a mesa. E creo que estes datos, sobre todo, desminten o que aquí escoitamos comisión tras comisión dese catastrofismo do marisqueo en Galicia por parte da oposición. Nada máis, moitas gracias, señor presidente. Ben, a ver, é certo, os datos están aí, os datos son públicos e os datos son incontestables, é dicir, melloraron 607 bateas a súa clasificación e empeoraron 58. Melloraron 885 km cuadrados e empeoraron a súa clasificación 10. A mellora afectou a 38 confradías e o empeoramento a 15. É dicir, os datos son incontestables, os datos están aí e a clasificación microbiolóxica das zonas de produción mellorou. Mellorou moitísimo a colaboración entre a labor que fai Intecmar, que é os análisis e a clasificación das zonas, e o ente público Augas de Galicia. Traballamos dende o ano 2009 moi coordinadamente. De feito, que todas as nosas resolucións as reciben eles, e cando temos algún resultado que se sale do normal, o comunicamos con eles e vemos cal pode ser a causa. Todo iso é claro e estamos satisfeitos. O que sí, eu insisto, non estamos complacidos. É dicir, o ideal sería ter o 100% das zonas de clasificación clasificadas como B ou como A. E ese é o noso obxectivo, e por eso seguimos a traballar. É dicir, creemos, eu expliquei aquí, por exemplo, os pasos que se están a dar na ría de Pontevedra, porque é unha ría importante, unha ría que ten dúas zonas clasificadas como C, aínda que unha é estacional, e ten un polígono clasificado como C, aínda que temos visto que con un só dato positivo que poda ser no mes de maio, o mellor xa revirte a clasificación a B. Pero eso é no que tenemos que traballar. É dicir, os datos están aí, o informe é moi positivo, por eso todo ese esforzo, por eso se presentou e se levou ao Consello da Xunta, en fin, para divulgalo e para que non se teña esa visión alarmista que ás veces hai na prensa e que tampouco aporta nada máis que catastrofismo. Nos aportamos os datos como son, os datos son realistas, os datos son bons, porque así o balance é claramente positivo. O noso obxectivo é rebaixar esas zonas que aínda son C,
que poidan mellorar a súa clasificación. É dicir, a Xunta está traballando con responsabilidade, formulando solucións, asumindo retos, buscando o financiamento necesario para leválo a cabo. E, bueno, compre lembrar que é un traballo conxunto entre as administracións locais, a administración autonómica e ás veces a administración estatal, e debe contar coa participación de todos. É un traballo que os froitos se van vendo ao longo do tempo, é dicir, non é un traballo que os froitos se vexan dun xeito inmediato. Hai que ter unha serie de datos para poder recatalogar a zona como reclasificar a zona, pero ese é o noso objetivo e neso é no que estamos a traballar. Moi contentos, sí, porque o balance é positivo, pero hai que seguir traballando. Non nos podemos quedar na complacencia. Moitas gracias. Pues muchas gracias. Hasta otro día.